Home creo que durante hubo varias momentos non para o cine galego que foron moi interesantes. Non sei se o mellor ou o que momento estamos a vivir, pero o que está claro que é un momento moi moi fervescente onde hai moitos creadores e creadoras que están facendo propostas diferentes arriscadas na maior parte delas e que están tendo un recoñecemento fora que non obtiveran os outros filmes non en Galicia ao longo da historia. E, polo tanto, sí que é un dos mellores momentos. Non sei se é o mellor. Está claro que festivais como Play Dog ou ese oito, Curto Circuito, axudan un montón a consolidar unha xeración de creadores, a facer piña tamén, non? Porque é moi importante o feito de ser colectivo, non traballar eh, un pouco todos xuntos, porque realmente vivimos nun país moi pequeno, entón, se cada un traballa dende a individualidade, é moi difícil darse a coñecer creo que traballando así todos xuntos, coñecéndonos tendonos un montón de respeto e admiración, ao mesmo tempo, estamos a conseguir grandes cousas, grandes logros, En canto a ser unha xeración ou non, hai idades moi diferentes. Non te pensa que un Alberto Pagán, que quizáis seja o precursor de todo este movimento, desta de vaga de creadores, xa unha persona bastante maior, eh, ronda 50 anos, eh, ao mellor un Adrián Canoura, estamos falando dun rapaz que ten 25, 26, por aí, entón, é unha... non podemos falar dunha xeración en canto sin un momento non, de historia onde se xuntan os creadores a facer os seus traballos. E despois tampouco temos que pensar que cada un destes creadores son moi diferentes non? entre sí. Non hai moitas marcas que definan eh, a todas as películas por igual, son moi, moi variadas. Estes días nos procesos non? que estábamos a ver eh, en en Playdoc, cada un dos cineastas ves que a proposta é totalmente diferente e dialoga moi ben ao mesmo tempo, non? Hai un mesmo espacio, eh, ás veces eh, hai certas particularidades que se repiten nas tres películas que víamos estes días, pero ao mesmo tempo son unhas propostas totalmente diferentes e afastadas, e iso tamén é superchulo, non? Nese sentido. Falta unha parte do relato, non? O relato está feito principalmente polos homens, contado a través dos homens, das miradas dunha mirada masculina, eh a ferramenta a maior parte das veces as empregan os homes e nos temos que empezar a empregalas e bueno, xa estamos, non? Traballando, xa hai directoras de foto, hai directoras, hai produtoras. Eh, cal é a situación? Eu creo que nos últimos anos esta se... estamos eh, camiñando, non, de cara a empoderarnos, a dirixir, a mostrarnos e a reclamar o noso espacio, non? Que ata fai uns anos parecía que non pasaba nada. Non estábamos aí, estaban catro personas e non, non esa disparidade de números era algo como algo natural. Entón, dende, parece moi importante que reclamemos o noso espacio, que reclamemos a nosa voz, a nosa propia mirada, os nosos propios discursos, e creo que sí que hai un cambio, non? De que nos mesmas estamos intentando facernos ese oco e ademais que o conseguimos eh, se con mínimos porque a maior parte das mulleres que están traballando en Galicia traballan con produccións mínimas non? Non apenas hai productores ou empresas productoras que se arrisquen a producir as mulleres e con mínimos se consiguen saltos resultados se nada vos con máximos non como podemos chegar o que podemos chegar a facer por exemplo está agora Elena Girón que vai facer a súa primeira longa metraxe que creo que pode estar bastante interesante. Mar Catarina, que é unha rapaza que se adica sobre todo ao videoclip e creo que ten unha mirada moi particular e moi especial. Lucía Estevez tamén, non? Están a traballar pues, con curtametraxes, eh, un pouco buscando camiño aínda.